Códice K. Unha comedia sobre o roubo do Códice Calixtino. Obra de teatro de Ainé Produccións que se representou 10 veces entre 2023 e 2024. Vou falar dela primeiro porque creo que é coherente cunha cousa que eu digo sempre, que hoxe triunfa o superficial, o simplón, o que permite un consumo inmediato, o que é explícito, sí, é consigna, e non triunfa o que convida á reflexión. E tamén porque eu, o día que fun ver Códice K, fun moi feliz, porque fun a ver ao Teatro Colón, que é o meu teatro favorito por un tema de vínculo co propio teatro. A primeira vez que eu fun ao teatro sendo nena foi no Colón, sí, e cando vou ten algo especial para min. Eu ese día fun moi feliz, e despois saín do teatro e fun por ali camiñando por diante dos xardíns de Méndez Núñez, xa pensando, non? Porque é unha obra que cumple iso, na miña opinión, evidentemente, que dixo Walter Benjamin, que é politizar a arte. Politizar o espectáculo e non facer espectáculo da política. É unha maravilla. O primeiro que fai moi ben Códice K é ofrecer o contexto do que pasou para quen non o viviu naquel tempo. Por exemplo, para a xente nova. A xente nova íase flipar con esta obra de teatro. A xente nova non perdeu, según eu tamén, a capacidade de atención, de fascinarse, de reflexionar. É que a veces non se ofrece ou non é visible para que saiban onde está isto. Daquela, eu sei que a xente nova ia disfrutar moitísimo, xa só do principio da obra, de saber tremendo thriller, tremenda cousa que pasou en Galicia. Sí, e fano moi ben. Explican moi ben o que pasou. Que máis fai moi ben Códice K, ou que é algo que a min me encanta, que me encantou? Ofrece as voces das mulleres en todo iso que pasou co roubo do Códice Calixtino. Códice K danos a visión das mulleres. Cando eu onte falo de Mikhail Bakhtin, que o teño anotado para poderlo pronunciar medianamente ben, Códice K ofrece algo que a min pareceme que ten que ver con isto, non o da heteroglosia. Moitas linguas nunha soa lingua. Ofrécenos a voz das mulleres. Cando as mulleres falan disto, por unha cuestión de xénero, non é o mesmo que cando falan os homes. Así que, sí, ofrécenos esa voz das mulleres. E faría algo que tamén dixo Hannah Arendt, facer aparecer no espazo público aquelas persoas máis invisibilizadas, logo tamén aquelas voces máis invisibilizadas, as das mulleres. E faino conseguindo algo que é que a min maravilloume tanto, que é atravesar todas as capas sociais. Temos a voz, por exemplo, das limpadoras da catedral ata a fiscal, e ofrécenos unha voz que me gustou a min moito, porque é como se fose unha, non sei como chamarlle, unha terceira voz, unha voz en off, que é a do propio códice, o libro. O libro fala, e aparte de que o vestiario para representar o libro é que de verdad
unha fantasía, ofrécenos información histórica a través de quen estaba ali. O propio códice. É brutal. Brutal. E fai unha crítica moi incisiva chea de capas á Igrexa como a institución e tamén a xestión do Camiño de Santiago. Ofrece tamén esta parte histórica, política, de como evolucionou esas políticas e todo o que vira de arredor do Camiño de Santiago. En Galicia e na propia cidade. Sí? Fai tamén unha crítica á propia cidade, á xestión do fenómeno, desde aquel Pelegrín, sí, ata agora. Lucía Veiga, facendo da muller do electricista, declarando, é unha das interpretacións máis brillantes que eu vi no teatro. Eu estaba vendo aquela escena e debía de ter a boca aberta. Sí, eu estaba na butaca, dicía, como se pode ser tan maravillosa como a Lucía Veiga soltando aquel speech crítico, perfectamente enunciado, que me impactou e que se move tan ben entre o humor e a crítica, que eu primeiro que penso é como se pode memorizar todo iso e soltalo sin te atrapallar nin un momento. Bueno, brillante, brillante, caracterizada con un bolso de marca, con un... no momento que entra nesa escena xa o ves, sí, esa muller do electricista, non? Unha muller do chan, pero que trae cousas que xa nos transmiten información. Brillante. Se ti miras a cultura galega, que é o que triunfa? Sí, por exemplo, o que nos ofrece unha identidade inmediata, un pouco estereotipada tamén. Non como a Lucía Veiga co bolso de marca, é así que é precisamente unha identidade non estereotipada, pero moi real. Esa arte politizada, que para min Códice K representa tan ben, non? Ten ambigüidade, ten capas, necesita tempo, necesita reflexión. Convida á reflexión. Precisa, para disfrutala, precisa da atención. Unha atención sostida, calmada, que non poidas resumir nun tuit ao sair, que precises, por exemplo, facer un vídeo longo para falar disto, para identificar o que é para min Códice K como obra de arte galega que representa a politización da arte. E anoteino así. A obra non busca mobilizar a emoción inmediata. A obra busca cambiar a maneira de mirar. E hoxe non triunfan estas cousas. Eu creo que en Galicia aquilo que tamén falamos de autoodio, como se autoodio fose unha cousa que pasou no pasado e eu creo que aquí tamén poderíamos analizar o autoodio. Non hai espazo cultural, no movimento cultural, para o pensamento crítico da terra, para esa chamada reflexión. Porque en Galicia, isto é unha opinión miña persoal, como a todas as que dixo, lóxicamente, de quen van ser, todo o cultural se transforma
ou se transformou en algo moi académico, ou nesa identidade inmediata. O humor é o folclore. E hai como a pouca cabida para este tipo de cousas, sí. Pensamento crítico da terra, creativo, ademais, aí totalmente encaixado, arte, cultura, é un pensamento crítico sobre un acontecemento que isto podía, quer dizer, isto en Hollywood pasa algo así e saen 7 películas e ímolas ver. No, claro, estrenan xa aí, Multicines Bergantiños, está petado. Pero Códice K, pois, só se representou 10 veces. E eu, aínda que o algoritmo non lle gusta isto, tamén quero facer visible aquelas cousas menos visibles, que non por iso menos relevantes, menos importantes, menos útiles e menos necesarias. Moitas veces, nesta cultura da inmediatez, sí, queda agochado, invisible, e incluso, non sei, é que sabes, unha obra deste tipo que se representou 10 veces é mesmo unha perda económica, ademais de cultural. Queda agochado. E na máis.